Son Juan José Moralejo Álvarez, catedrático de grego na Universidade de Santiago, aunque en realidade a miña profesión é andar polos ríos. Dou clase de grego cando é tempo de veda. A miña afección polo galego, de sempre. O meu aprendizaxe a fondo da lingua galega, pois na casa materna, en Cortegada de Miño, Ourense, 2 meses longos dunhas vacacións a tope con Camilo, con Servando, con Ricardo, con Penacova, etc. 2 meses prácticamente falando galego sen concesións ningunhas. Falando galego, diríamos, nunha inmersión total. A miña simpatía por unha da que as miñas linguas está fora de toda dúbida e fora de toda cuestión. Por outra banda, son tamén, en certo modo, tradición tamén xenética familiar, son filólogo, son lingüista, e aínda que fundara as linguas clásicas, a miña lingua galega non a podía deixar esquecida. E xa no ano 74, Ramón Piñeiro fíxome o favor de dar acollida na editorial Galaxia un pequeno ensaio que publiquei, A lingua galega hoxe. Estamos falando do ano 74, cando as cousas empezaban a estar mellor do que estaban. Había, sin embargo, que reivindicar unha decencia, por así decir, mellor para o galego que se falaba e que se escribía, posto que a normalización non é somente un problema social, que é a parte máis grave, é tamén un problema lingüístico, gramatical, normativo, etc. Logo, nas miñas colaboracións da Voz de Galicia, en Coruña, fun deitando ao longo do tempo un conxunto de traballos sobre a lingua galega e os seus problemas que, unha vez máis, Editorial Galaxia tivo a amabilidade de me publicar. Eu publicara o original en castelán, pero, naturalmente, en Galaxia publiquei a traducción galega. Son un conxunto de artículos que van enfrentados a toda esa morea de tópicos e de andrómenas que circulan en Galicia, desgraciadamente, e en boca e en mente de galegos sobre a lingua galega, que se o galego non ten gramática, que se é un dialecto, que se non sirve, todas esas trapalladas do carallo que non sei quen as inventou nin como se teñen en pé. Bueno, ao tempo tamén fixen un labor de traducción dos textos gregos ao galego, por exemplo, Arquíloco, de comentario da presencia dos clásicos gregos e latinos na literatura galega. Teñome fixado en Rosalía, en Curros, en Pondal, en Ferrín, etc. Na colección que a Universidade de Santiago impulsa de traducción dos grandes clásicos universais ao galego, eu fixen a traducción da Política de Aristóteles, que é un texto básico para entender a ideoloxía, digamos, da Europa de democracia formal, etc. Pero, ademais, teño tamén desde hai un certo tempo unha preocupación activa, unha preocupación viva, que penso que, aparte do que teña de individual, de persoal, é unha continuación do labor que fixera moi ben, moito mellor que a min, o meu pai, que é estudiar a onomástica galega. Teño unha chea de traballos que moitos deles están recollidos neste Calaica Nómina que me ten publicada a Fundación Pedro Barrié de la Maza, interesándome polo que é Galicia como un patrimonio, como unha auténtica enchenta, unha fartura onomástica en antropónimos, en hidrónimos, en topónimos, etc. E claro,
como a cabra tira ao monte, o meu antollo principal está en investigar os elementos ou os substratos que son prelatinos, célticos ou non, maiormente célticos, pero en todo caso prelatinos, porque aínda seguen moi vivos no que é a lingua galega de hoxe. Se repasamos o nomenclátor da Xunta de Galicia, o conxunto de topónimos que teñen claramente unha orixe prelatina e que entran no latín galaico e que teñen unha productividade no galego, é un conxunto que non se mide en un par de dúcias, mídese en miles e miles de topónimos. É dicir, é un patrimonio interesante, voluminoso, que aí está e que hai que atender. E eu penso que os meus traballos poden contribuir a que ese patrimonio sexa mellor coñecido, que teña unha aceptación máis fácil no público en xeral, que claro está, non sabe que significan eses topónimos, que significan eses hidrónimos, pero para eso estamos os técnicos, si se me permite a soberbia, para eso estamos os técnicos para lles explicar que significan, de onde veñen e por que son ilustres, pero non en séculos, senón mesmo en milenios.